Naquel momento, a xente que non tiñamos estudios, era moi difícil encontrar traballo. E entón que dixeron, pois te verás, muchacha de servir, que así se chamaba, o costureira. Cando vendes directamente, faz pedagogía social. Os teus recordos de neno, coa xente, lo que ti faz de pequeno, creo que é o que te marca. Claro, foi a nosa sorpresa que nos deron un premio, non? Isto foi no ano 2010, desde ese ano foi cando empezaron a mellorar un poquinho as cosas para os todos, non? A dignificarse. Que a Pedriña, ela Tomarola, son unha canción de pedreiros, elas se utilizaban para traballar. Todo o mundo dicía, a Pedriña, había que tirar da pedra, claro, por alfaxe así a como... Pero antes, non? Con este aquí, riba de mí alboradas de kilómetros e kilómetros, moitos, e viene de porta en porta. Entón decidí dedicarme ás marionetas, que son como actores, pero teñen a vantaxe que non se van, se quedan sós, e que ademais non comen. Como facía unha muller para non perder o leite en 17 días de travesía. Levaban un cadeliño pequeno, nunha camada levaban un, iban lledando de mamar. Cando chegaba un barco de emigrantes, todas as mulleres que iban para darlle o leite, outros nenos, tiñan que tirar o cadelo ao mar. Iso non se conta nunca, va que... Bueno, pois esas cousas pasaban. A mí o que máis me gusta cociñar é o peixe. Este alga transmite o sabor que máis me gusta a mí. Quedei con ganas de coñecer máis sobre cada unha delas e descubrín moitas cousas. Quedei moi contenta de ter vindo. De cada historia sempre hai algo de emoción, non ligado a un mini relato que leestes antes de vir. Necesito máis, quero conocer todas as outras historias, todo o que hai detrás dos outros relatos que lín tamén. As preguntas que che fan, eu creo que aprendo máis eu que eles, non? Ainda que é moi breve, que son ainda non 30 minutos, dá incluso, senón para que eles fagan moitas preguntas, para que se queden con elas.